Día da investidura, día decisivo para os gobernos municipais. Mañá decidirase o futuro alcalde tanto de Pontevedra como de Poio, aínda que parece que está todo xa decidido. Ni Miguel Anxo Fernández Lores ni Luciano Sobral queren baixarse do carro. En Pontevedra non haberá moitas sorpresas. O BNG seguirá gobernando grazas aos 11 concelleiros alcanzados nas pasadas eleccións municipais. Iso sí, nesta ocasión, precisará do apoio do Partido Socialista. Un apoio que xa se plasmou co acordo de goberno que onte asinaron Lores e Tino Fernández. Deste xeito, Lores continuará ao fronte da alcaldía de Pontevedra por sexto mandato consecutivo. Un máis estará Luciano Sobral ao fronte de Poio. Por sétima vez, o BNG gobernará neste concello, aínda que o fará cun tripartito. O PSOE e Avante Poio deronlle xa o seu apoio e, polo tanto, o Partido Popular, a pesar de ser a lista máis votada con 8 concelleiros, continuará na oposición 4 anos máis.